As empresas interesadas dispoñen dende hoxe ata o vindeiro 2 de febreiro para presentar as súas ofertas e facerse con esta actuación presupostada en máis de 300.000 euros. Foi a propia conselleira de Infraestruturas e Mobilidade, Etel Vázquez, a encargada de anunciar a licitación durante unha reunión de traballo co alcalde Luís Soujo, na que tamén participou o delegado da Xunta na Coruña, Gonzalo Trenor. Segundo a titular de Infraestruturas, a actuación permitirá mellorar a seguridade viaria na zona, mediante a construción dunha nova glorieta, nun treito da estrada autonómica C550, que rexistra ademais unha intensidade media de tráfico. Como informei o alcalde, hoxe damos un paso importante na plataforma de contratación, hoxe licitamos as obras de mellora de seguridade viaria en Suño, a través da plataforma de contratación da Consellería de Infraestruturas, por o importe a obra de 305.000 euros. O prazo de presentación de ofertas das empresas interesadas remata o próximo 2 de febreiro. Polo tanto, a nosa previsión é que empecen na próxima primavera as obras e, como teñen un prazo de execución de 3 meses, pois este a disposición dos usuarios pois o propio ano, no mesmo ano 2021, en unhas obras que en total, sumando as expropiacións, son 322.000 euros. O rexedor sonense agradeceu este investimento, xa que permitirá optimizar os movementos do tráfico rodado e mellorar tamén a seguridade na zona, onde existe unha intersección que conecta esta vía coa igrexa, o colexio, o centro de saúde e tamén a Praia das Furnas. A verdade que é moi importante esta rotonda, porque tanto un lateral da 550 que está a igrexa de Xuño, como tamén no outro lateral que vai hacia a Praia das Furnas, aí temos o centro de saúde, aí temos o colexio, aí temos tamén a Praia das Furnas e tamén o camping Fraga Balada, non? Que quero dicir con isto que hai moitísimo vehículo pesado e a verdade que ali sempre había uns atascos e había, bueno, o peligro que conlevaba salir en esa intersección. A actuación cuxo inicio das obras está previsto para finais da primavera, ven a sumarse a outras xa realizadas no último ano en materia de mellora da seguridade viaria neste concello, como é o caso da reforma realizada en Portosín, que supuxeron un investimento da Xunta de máis de 800.000 euros.